A Directiva Hábitat ten como obxectivo a protección dos tipos de hábitats naturais e as poboacións das especies silvestres da Unión Europea, mediante o establecemento dunha rede ecolóxica e un réxime xurídico de protección das especies. Identifica máis de 200 tipos de hábitats e máis de 900 especies de interese comunitario e establece a necesidade de conservalos con diferentes grados de protección. Esta directiva obriga aos países membros a adoptar medidas para manter ou restaurar estes hábitats, conservando así un estado favorable. A directiva crea unha rede ecolóxica coherente de zonas especiais de conservación co nome de Rede Natura 2000, que tamén inclúe as zonas de protección especial designadas de acordo coa Directiva Aves. Ademais, insta a establecer vínculos funcionais desas zonas entre sí e así manter a coherencia ecolóxica da Rede Natura 2000, sen representar áreas aisladas o que aumentaría as súas posibilidades de desaparición. A directiva establece, ademais, un sistema de protección global das especies silvestres, onde no anexo 4 identifica as especies de interese comunitario que requiren unha protección estricta, incluso fora da Rede Natura 2000. Regula igualmente a explotación das especies silvestres, incluindo as especies de interese comunitario cuxa captura na natureza e explotación poden ser obxecto de medidas de xestión. Establece unha lista de métodos de captura e sacrificio prohibidos. A nivel estatal, o aporte de Galicia á diversidade de hábitats de interese comunitario é notable, incluindo o 57% dos hábitats de interese comunitario a nivel de España, e sendo a terceira comunidade con maior número de hábitats, incluso naqueles de maior protección denominados prioritarios. Ademais, conta con 4 hábitats de interese comunitario, que foron inventariados soamente dentro do territorio galego a nivel nacional, como son as turbeiras altas degradadas, hábitat de gran interese, xa que representan un dos maiores reservorios de carbono da Europa templada, xunto cos queirogais húmidos, representando unha posible peza clave na loita contra o cambio climático. A Aula de Natureza de Moreda atópase na Serra do Courel, un espazo de gran biodiversidade no sur da provincia de Lugo. O núcleo central desta serra pertence ao concello de Folgoso e de Pedrafita do Cebreiro e forma parte das denominadas montañas surorientales galegas. O Courel alberga máis de 900 especies de flora vascular, atopándose representadas o 40% da flora galega nun territorio que non supera o 6% da comunidade autónoma, superando en diversidade vegetal a países como Bélxica, Reino Unido, Dinamarca, Holanda ou Irlanda. Isto prodúcese debido á confluencia de elementos florísticos euroasiáticos e mediterráneos, favorecida pola gran diversidade litolóxica dos seus substratos. As características do territorio están condicionadas polas diferencias altitudinais, xa que vai desde os 400 aos 1600 metros, por as fortes pendentes e un relevo excepcionalmente abrupto e complexo, como resultado dun complicado proceso de pregamentos, fracturas e erosións. O seu clima é oceánico de montaña. Ademais, as montañas do Courel
foron declaradas SEO Parque no ano 2019 e forman parte da Rede Natura 2000, representando, polo tanto, un espazo de interese internacional, que inclúe un dos bosques de maior diversidade da Península Ibérica, a Devesa da Rogueira, que se atopa na contorna da aldea de Moreda. O bosque mediterráneo de Taxus baccata é un tipo de hábitat prioritario dentro da Directiva 92/43, xa que está ameazado de desaparición no territorio europeo, polo que a súa conservación supoñe unha responsabilidade especial para a Unión Europea. Os teixedais son bosques dominados por Taxus baccata, a miúdo con outras especies como Ilex aquifolium ou acibro, de presenza moi localizada. Os teixos adoitan estar acompañadas de diversas especies leñosas, como a abelaira, o carballo, o acibro e o carnabudo, con herbáceas características de solos suníferos ricos en nutrientes, como Sanicula europaea. A composición florística deste tipo de bosques adoita ser bastante homogénea, como resultado da intensa captación da luz que fan as copas do teixo e do acibro. É un hábitat restrinxido aos países da cunca mediterránea e en Galicia atópase representado soamente nuns poucos enclaves dentro das áreas montañosas do oriente de Galicia, como poden ser Ancares, Courel e Trevinca. Con respecto á caracterización deste hábitat na nosa comunidade autónoma, cabe destacar que son formacións que ocupan pequenas superficies e que se atopan inmersas en masas arborizadas de maior extensión. Desde o punto de vista altitudinal, estes bosques dominados por Taxus baccata distribúense ao longo dun amplo intervalo, desde 600 a 1450 metros, aínda que a maior parte deles son de distribución fundamentalmente supratemplada superior, situándose por encima dos 1200 metros de altitude. Contabilizáronse máis de 90 especies de plantas vasculares nos teixedais galegos, destacando a práctica ausencia de especies invasoras nos mesmos. Este hábitat a miúdo localízase en ladeiras de forte inclinación e orientación con compoñente norte. En canto á litoloxía, predominan as unidades de roca metamórficas, silíceas, aínda que tamén están representadas as rocas carbonatadas, como as calcarias e as dolomías. Os chans caracterízanse pola súa elevada pedregosidade e abundancia de afloramentos rochosos. Ademais do valor intrínseco dos teixedais como representacións extremas orientais no contexto europeo deste tipo de hábitat prioritario, posúen un valor engadido de acordo á biodiversidade que atesouran. No plano botánico, albergan poboacións de plantas vasculares protexidas por disposicións comunitarias e autonómicas, como Narcissus pseudonarcissus nobilis ou Ruscus aculeatus. Con respecto á fauna, este hábitat mantén numerosas especies de vertebrados protexidas ou ameazadas de desaparición no extremo occidental das montañas cantábricas, como pode ser a pita do monte ou o oso pardo. A presenza de aves e micromamíferos frugívoros no ámbito deste tipo de hábitat favorece a dispersión e xerminación das sementes do teixo. Dentro das iniciativas para a súa conservación en España, atopamos o proxecto LIFE baccata, cofinanciado pola Comisión Europea e desarrollado entre 2016 e 2020, en 15 lugares da Rede Natura 2000 da Cordilleira Cantábrica, incluindo Galicia, Castela e León e País Vasco. O obxectivo do mesmo é a caracterización e a diagnose do hábitat,
co fin de desenvolver a planificación técnica das accións concretas de conservación. Dentro dos factores que dificultan un estado de conservación favorable, atopamos o tránsito continuado e masivo de persoas ou animais domésticos polo interior deste hábitat, xa que contribúen ao deterioro da súa estrutura e composición florística. Con todo, na actualidade, unha das principais ameazas para estes bosques son os severos incendios que durante a época estival arrasan grandes superficies na montaña oriental galega e que en ocasións causan danos significativos en grandes superficies deste hábitat prioritario. A especie arbórea que caracteriza este bosque é o teixo ou Taxus baccata, que é unha árbore de folla persistente que pode alcanzar os 20 metros de altura. Pero o normal é que non exceda o porte dun pequeno arbusto moi ramoso. A súa copa é piramidal, moi tupida e escura, de tal maneira que proxecta unha sombra moi densa baixo o seu dosel. O tronco adoita ser groso e curto, de cor alaranxada ou rosada. As follas son lineares uniformes duns 3 centímetros de longo, dunha cor verde escura polo haz e verde amarelada polo envés. Están dispostas nun plano en forma de peine dobre, sobre as ramillas que se atopan enfrontadas de dous en dous. Hai exemplares machos que forman os conos masculinos produtores de pole, mentres que as árbores femia producen un falso froito carnoso que en realidade é unha semente envolta por unha cuberta vermella que a rodea parcialmente. O teixo ten numerosos topónimos repartidos por toda a xeografía ibérica, o que dá mostra da dispersión e relativa abundancia que tiña antigamente esta especie. Hoxe en día, a súa área de distribución está notablemente mermada e apenas quedan exemplares solitarios ou pequenos rodales illados nas zonas máis protegidas e inaccesibles das nosas montañas. É unha especie que habita en Europa, oeste de Asia e norte de África. A madeira de teixo é avermellada ao corte e de gran calidade pola súa densidade e resistencia á podremia, polo que carpinteiros e ebanistas valórana moito para tallar pequenas pezas e mangos de ferramentas. Pero sobre todo é apreciada na antigüidade, pola súa dureza e flexibilidade para a confección de arcos e frechas, usadas polos arqueiros ingleses con coñecida fama pola súa pericia, diezmando así as poboacións de teixos nas Illas Británicas durante esta época. Toda árbore é moi venenosa, a excepción do arilo carnoso do falso froito, que se pode comer. A súa toxicidade débese a un alcaloide chamado taxina, que é usado en medicina para combater as afeccións cardíacas e o cancro. Tal é a potencia do veleno que durante a dominación romana os guerreiros inimigos suicidábanse envenenándose antes de ser apresados. Os usos tradicionais das áreas nas que se conserva este hábitat non parecen incidir de xeito especial sobre os teixedais. O teixo usouse como ornamento en lugares relevantes na vida cotiá das comunidades rurais, como igrexas e cemiterios. Tamén funcionaba como cortaventos para protexer as casas e as eiras nas que se facían os palleiros, nas zonas do noroeste de Lugo. Posiblemente debido á súa lonxevidade e toxicidade, para a especie humana, o teixo é unha especie arbórea moi respetada pola poboación
da área oriental galega. O acibro ou Iles aquifolium sembra un arbusto moi denso e ramoso, pero algúns individuos poden chegar a un porte máis arbóreo, de ata os 12 metros de altura. A cortiza e ramas son grises e lisas, e as súas follas son persistentes, simples, máis ou menos ovaladas e en xeral coa marxe chea de espiñas. Presentan unha cor verde escura e son lampiñas por ambas caras. Os acibros presentan exemplares machos e femia, xa que son dioicos. Os individuos machos teñen unhas flores brancas de pequeno tamaño, que adoitan pasar desapercibidas. As árbores femias producen uns froitos globosos, do tamaño dun chícharo, que son verdes ao principio e tornan cunha cor avermellada intensa ao madurar. O acibro atopámolo formando rodales máis ou menos densos e impenetrables, pero é máis frecuente velo como acompañante de bosques de folla caduca, como os soutos, ou perennifolios húmidos, como os piñeirais. É indiferente ao tipo de chan, pero dáse mellor nos ácidos. O dosel de follas das súas formacións ten unha importancia moi considerable nos ecosistemas, xa que mantén unhas condicións de temperatura e humidade máis suaves no seu interior, que favorecen o refuxio de numerosos animais no inverno. Ademais, estes animais beneficianse dos seus froitos como alimento. O acibro é unha planta centroeuropea e mediterránea, e a súa madeira é de moi boa calidade, dura e densa, moi apreciada polos ebanistas para elaborar mangos e outras pezas de interese. Ademais, é moi estimada como leña, para facer carbón e polos pastores para confeccionar bastóns resistentes. Coa súa cortiza preparábase a liga, unha goma empregada na captura de paxaros, actualmente prohibida para este fin. O acibro é tamén unha planta ornamental, con numerosas variedades de sardinería que realzan as espiñas e matizan o seu verde intenso con bordos ou manchas brancas ou amarelas. A infusión das follas cocidas usábase como diurético e como laxante, mentres que os seus froitos tiñan propiedades purgantes. O acibro está protexido en todo o territorio español e aparece nos catálogos de especies protexidas ou ameazadas de numerosas comunidades autónomas. Considerando que no territorio europeo dos Estados membros os hábitats naturais seguen degradándose e que un número crecente de especies silvestres están gravemente ameazadas, e tendo en conta que os hábitats e as especies ameazadas forman parte do patrimonio natural da comunidade e que as ameazas que pesan sobre eles teñen a miúdo un carácter transfronterizo, é necesario tomar medidas a nivel comunitario a fin de conservalos. Directiva Hábitat. O futuro das novas xeracións está nas nosas mans, tentando de deixarlles un mundo saudable onde poidan vivir. A protección do patrimonio natural é a protección de nós mesmos como especie humana, xa que todos somos natureza.
Vais ao logo polo ollo do bosco, movendo nas flairas dos teixos, ruxindo na folla dos carreiros, en busca de bagoada, máis sola e máis medosa. Uxío Novoneira. Grazas pola vosa atención e vémonos para próximos vídeos.